ti, Luís. Aloveira Today. Arrincamos. Sen sabelo viaxamos, sen mapas son punto de encontro, que o destino tiña nun libro escrito no lombo. Non me vestín para a ocasión, deixei a porta aberta, tan só deixamos que as voces trocasen muros por xanelas. E así comenzaron as crónicas, así as verbas fluíron. Os trópicos e os meridianos empurraban a terra, facéndose acenos cuidadosos para non levantar sospeitas. Rastros, montes e praias, pedras, flores e areia, foron facendo escoima, reflectida en verbas estrelas. E así comenzaron as crónicas, así as verbas fluíron, facendo que o tempo parase na procura dun novo camiño. E así comenzaron as crónicas, así as verbas fluíron, facendo que o tempo parase na procura dun novo camiño. A forza dunha onda que fai venir a rocha, que as nosas mans como vides, que o sol medran con forza. De mares e interiores faise o corte segredo, que un día un alquimista mesturou con bo xeito. Así comenzaron as crónicas, así as verbas fluíron. Moi boas, benvidas, benvidos a unha nova conversa da Aloveira Today, desta volta co mestre Ciro López Lorenzo, Ciro, coñecido por Ciro nada máis, Ciro López é outro que fala de fútbol que é da zona de Vigo, pero Ciro López Lorenzo é o mestre caricaturista do humor gráfico, debuxante, pintor, xornalista, escritor, ensaísta, locutor, guionista. Quédame algo por dicir. Pois non sei, pero bueno, xa sabes que aprendiz de todo mestre de nada, non? Xero moito isto. Fixen moitas cousas que non sei se foi un acerto ou non, porque únicamente cando se ten un talento como Miguel Anxo ou Leonardo da Vinci ou xente así, pois podes dedicarte a moitas cousas. Cando se ten un talento limitado, probablemente o máis asisado é dedicarte a unha ou dúas actividades. Eu, é probable que me equivocara, pero tamén teño que dicir que me divertín moitísimo tocando todas esas teclas, aínda que a melodía... Que conta. Eu que a certo punto, sí, pero a melodía non é tan boa como eu quixera, pero bueno, fixen o que puiden e divertín.
eu falo moitas veces perdón, eu falo moitas veces cando emprendo cousas dese como é, procrastinaxe perfeccionista, no? Ese perfeccionismo procrastinante que lle chamo eu, que é cando un vai emprender algo no subconsciente dase conta de que non vai facer todo o ben que el quere que quede de primeiras, non? Xa evita facelo, non? Eso a min pásame. Polo menos vexo que a ti non che pasou e comezache moitísimas cousas aínda a pesar de que agora dis que non o fixeche todo ben que ti querías facelo, pero fixéchelo, que é o que conta, non? Ao final. Sí, bueno, eso que acabas de decir tamén o vivín eu, mira, eu empecé a debuxar con debuxo de liña. Dime conta, moi axiña, que a liña era para min unha forma de expresión moi natural, que me sentía moi cómodo debuxando, facendo liñas o máis limpas e o máis preciosas e o máis vibrantes. O que pasa é que pasaban os anos, eu seguía facendo liñas. Eu, no meu fondo, cando razoaba comigo, dicía, eu tería que facer debuxo de mancha. Pero dábame medo. A verdade é que me daba medo. Poñíame disculpas, non? Dicía, bueno, aínda teño moito que experimentar na liña. Non era certo. O que tiña era medo. Ata que xa ben maior, dixen, bueno, isto de enganarse a si mesmo non é boa cousa. Vou destragar uns cantos blogs, pero voume poñer a facer debuxo de mancha. Entón, collín pincéis, collín tinta china, collín témperas e empecé a facer debuxo de mancha. A miña satisfacción foi comprobar que cabo de moi pouco tempo, pero moi pouco tempo, conseguía os mesmos resultados coa mancha que coa liña. E iso hoxe vexo como unha vantaxe, porque afortunadamente aos meus 80 anos conservo o pulso dos 40 e podo tracexar liñas vibrantes e puras e limpas. Pero se por algunha razón perdo esa facultade, podo debuxar con mancha, que non teño ese problema, non? O sea, que adquirín un coñecemento a maiores, pero recoñezo que sí, que me pasou o que ti estabas contando. O medo non me deixaba meterme nese traballo. Eu puxenlle de nome perfeccionismo procrastinante, porque ese rollo que, como un pensa que non vai facer todo o ben que debera, xa non inicia, xa procrastina-o e di, xa o farei, xa o empezarei. Pero mira, eso sí, pode ser debido tamén a unha autocrítica excesivamente severa, non? Pero, según vas estudando a historia da arte, sobre todo a arte contemporánea, a arte da modernidade, xa non falo da actual, que esa non me interesa nada, a mí non me interesa nada, pero vamos, a das vanguardas, a de Picasso, pois tamén daste conta que ese afán de perfeccionismo pode ser exagerado, porque grandes mestres como o propio Picasso non eran perfeccionistas en absoluto, non? Ou non sempre foron perfeccionistas en absoluto. Eu, cando fago un retrato dunha persoa, se me sale un ollo un pouco máis alto que outro, modifico, e ás veces hasta refago o retrato, non? En moitos retratos de Picasso ves que non os extraños, os semifigurativos, non, un retrato, digamos, hasta certo punto convencional feito por Picasso, pois pode ter un ollo máis alto que outro ou non ser correcta a distancia entre os ollos. Sí, antes destes que fixo antes da etapa cubista, non? Estes que facía entre... Sí. Os que estiveran expostos na Coruña, de feito, na exposición que houbera na Coruña. Sí. Era un debuxante prodixioso, non? Realmente dos máis grandes debuxantes que deu a arte. Pero, sin embargo, en certos traballos, pois hai imperfeccións que eu non me perdoaría a mí mesmo, entendes? Eu refaría ese debuxo. Tamén é certo que
en min houbo durante moito tempo un afán de perfeccionismo motivado pola miña anterior profesión de deliñante. En deliñación aprendes a importancia do traballo ben feito, porque claro, se ti te equivocas ao poñer unha cota nun plano e te das conta a tempo, a borras e cambias, non pasa nada. Pero se mandas o plano ao taller con esa cota equivocada, é terrible. Entón, ese sentido da responsabilidade levoume durante moito tempo a debuxar demasiado ben. A debuxar demasiado ben. Notábase que fora deliñante. Autoimpoñerte unha crítica excesiva, ¿no? Que dicías ti, ¿no? Sí, sí. Así mesmo é. Buscar a perfección, buscar a suma perfección, e claro, eso está ben para un debuxo liñal. Logo tiven que aprender a desdebuxar. E costoume traballo, O sea, tiveche que desaprender. Sí. Bueno, nunca desaprendes porque o que aprendes queda aí como un pouso e vaiche axudar a decidir se escolles este ou escolles este outro e escoller ben, non? Pero sí a ser capaz de ver a beleza estética na imperfección. Non é, ás veces a perfección é fría. E colles agora unha columna grega, xónica, dórica, tanto ten, é preciosa e tal. Pero eso, levado ao debuxo como un arquitecto, pois é un debuxo de arquitectura. Pero se queres representalo nun lenzo, nun debuxo artístico, non podes debuxalo así. Tens que facer unha interpretación propia desa columna. Vale. Eso é importante. Mira unha cousa, eu adoito comenzar estas conversas que empezamos así lanzados ao meollo do que máis sabes ti, que é de debuxo, de pintura, de arte en si mesmo, ¿no? Pero eu sempre adoito comezar as conversas con 3 preguntas que me parecen superimportantes. E poño a miña mellor cara de sorna ou de ironía. Vale? A ver. Pareceme superimportantes porque a primeira das preguntas coa que adoito comezar todas as conversas son se che saben os chícharos. Os chícharos, sí, claro que sí que me saben. Pois mira, eu cando era neno era mal comedor. Non me gustaban moito as comidas que facía miña nai, que non era mala cociñeira, pero claro, eran unhas comidas para adultos, non? Pero sí, recordo que me encantaba un guiso que facía de patacas con chícharos e medio o ovo, non? O ovo, sí, gustábame moitísimo. Sí. Riquísimo está hecho. Sí. O que a mí os chícharos sábenme de todos os xeitos, pero ata os como solos. Sempre adoito dicir aquí que eu cheguei a probar... Coñecín alguén que os comía cruz, non recordo quen era, pero que os comía cruz. Sí, hai moita xente, pero ten que ser un tipo, dixéranos aquí unha Edith Uía, que é experta en vexetais e cousas destas, dicíanos que hai un tipo de chícharo que é para comer cru, xa, que é un pouquiño máis doce e máis suaviño, porque o normal faise un pouco como un pouco amargo. Claro. Outra das preguntas, digo, que eu dicía que nesta parte sempre adoito dicir que eu cheguei a probar a sopa de chícharos que facían no sur dos Países Baixos, que a min lembroume gratamente o noso caldo galego, polo caldo que facían antes para cocer os chícharos e todas estas cousas. Eu estive por ali, pero non vi que ese prato xobrindo. Pois sí, no sur chamábanlle Eurten Soup, porque tiñan a época de sopas, a Uyen Soup, que era a sopa de cebola, a Ardbei Soup, que era a sopa de pataca, e tamén tiñan, que eran cremas realmente, non eran sopas. Non eran sopas como nós as entendemos, que é auga con algo, senón ali eran como cremas. Outra das preguntas que adoito facer aquí é praia ou montaña? Pois mira, a min gústame máis a montaña. Cando era rapaz, eu era moi delgadiño e co peito afundido, e daquela levábanse os rapaces de pectorales fortes. Eu incluso cheguei a facer
ximnasia por correspondencia co Samson Institute. Mandábanme unhos, non sei se para sacar bíceps e pectorales e tal, non había maneira. Non conseguí facer nada. Que conste que era bo ximnasta, pero o meu físico era de un rapaz excesivamente fraco, moi alto para aqueles tempos, e xa che digo, co peito afundido. Entón tiña complexo. Na praia non me quitaba a camisa nin a de tres, non? Sobre todo porque había os amigos meus que se poñían ali co peito ao aire, claro, sentíame complexadísimo. Quizáis por eso nunca fun demasiado afeccionado á praia. O que sí é verdade que despois, xa maior, casado, pois pasei 6 ou 7 veráns en Valdoviño, nunha casa de Andrés o Gitano, nun daqueles pisos, daquela así, que ia á praia polas mañás, gustábame estar na praia, non paraba, ia dun lado para outro, percorría a praia e tal. Empezou a gustarme moito máis a praia, claro. Pero, se teño que escollo a montaña. A mí gusta máis a montaña. Bueno, dicíanos Luis Iglesia na conversa que mantivemos con el hai uns anos que o bon que tiñamos en Galiza era que a praia está moi cerca da montaña. E ambas están cerca das cidades. Sí. Bueno, e hai praias maravillosas, sobre todo aí na miña zona de Ferrol, non? Claro, citei Valdoviño, pero podes decir Vilarrube, podes decir Pantín. Vilarrube, a miña favorita é Vilarrube, dende logo. É que a Vilarrube, cando quede ese istmo entre as dúas praias, é unha cousa maravillosa, é precioso. Pero, ademais, co lago de Niños, en fin, temos unhas praias fantásticas, sí. Sí. Ademais, eu que son da... Digo, eu que son da zona porque eu son da Lobeira, do lugar da Lobeira, en San Sadurniño. Entón, claro, a min quédame a 10 kilómetros escasos a praia de Vilarrube. E para Inri da miña esposa, da miña muller, que é de Pantín, que ela sempre di Pantín, a mellor praia do mundo, bla, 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 eu digolle que non, que para min é Vilarrube. Entón, dime, non tes nin idea, pero eu, si, para min, Vilarrube pode ser a praia máis fermosa que hai nesa costa e menos explotada, que é o que máis me gusta, que non está... Hai momentos en que sí. Hai momentos en que sí. Eu un tempo en que tiña unhas ameixas pequeniñas, riquísimas, unhas ameixas pequenas, que as apañabas así coas mans. Eran riquísimas. Penso que eso desapareceu. Así non queda ningunha ahora. Claro. Bueno, fago xa últimas preguntas e xa comezamos a conversa. Dito isto, aldea, vila ou cidade? A un ferrolán como a ti. Home, a aldea gustame para pasear, para visitala, a cidade grande como Madrid ou Barcelona para pasar unha semana, porque son moitas as cousas que ofrecen, non? Estiven ali hai 15 días, podes pasar ali unha semana ou 15 días vendo cousas estupendas que non podes ver, pero eu son de unha vila como... Bueno, os coruñeses din que lle chamo vila a Coruña, igual se enfadan, pero é unha cidade moi pequena, acolledora, que podes percorrer. Como nos dicía Luis Iglesia, hai moito de... Digo, porque se cortou, arranquei a falar porque se cortou así un pouquiño. Entón, dicíanos Luis Iglesia que o bo que teñen as cidades galegas, no? Que teñen moito de vila, no? Claro, eso é o que penso eu. Ourense, por exemplo, Lugo, clarísimamente. Incluso Pontevedra. Incluso Pontevedra, que din a boa vida. Pontevedra tamén. Sí, Pontevedra, eses cascos vellos que se conservan, o de Pontevedra é unha maravilla, non? Pero incluso a Coruña, que estragaron moitas cousas do modernismo preciosas, pero sigue conservando
esa cualidade de vila grande, non? Poden encherse de turistas porque están chegando aquí todos os días transatlánticos enormes, no verán é tremendo como se enche, pero é unha cidade cómoda, é moi cómoda. Para andar en coche non será tanto, pero que a Coruña non hai que andar en coche, podes ir en bus ou Sí. podes ir a pé, que eu vou todos os días, non? E logo ten unha cousa a Coruña que hai que recoñecerche. Quitaron un eslogan que era moi bonito, que decía a Coruña, a cidade onde ninguén é forasteiro. E iso eu creo que deberían de conservalo, porque é unha gran verdade e poucas cidades teñen esa cualidade. Tiña a Madrid hai tempo, pero penso que hoxe xa non é así. En cambio, a Coruña, espero que siga sendo. Desde logo, cando eu cheguei aquí no ano 85, demostraron, non? Eu cheguei a Coruña no ano 85 para traballar xa únicamente no periodismo na Voz de Galicia, e ao empezar a publicar as caricaturas, que, claro, eran unha novidade, a caricatura política non se publicaba desde os anos da República. Entón, ao empezar a publicar caricatura política, foi tan impactante que todos os políticos estaban encantados de sair na caricatura. Un día dixéralle Cuíña a Abeledo, que era o presidente da Deputación de Pontevedra, recén nomeado, coincidimos nun acto en Santiago e dixolle: Abeledo, mentras non saias nunha caricatura de Siro, non serás ninguén na política galega. E era certo, non porque eu tivese a potestade de darlle categoría de política a Abeledo ou a ninguén, é que se Abeledo non facía algo importante, eu non ia sacalo nunha caricatura. Polo tanto, Claro. o político saía na caricatura se verdadeiramente actuaba políticamente, non? Entón, Claro, iso... e aínda por riba, claro, no da caricatura non tiñan a lampadiña vermella, no, que teñen normalmente na tele, que falan máis agresivamente ou tal, cando ven que hai conexión en directo da tele, no, e tal, e o resto do meeting dano normal. Aí non había posibilidade diso, tiñan que facer Non, algunha ou non. claro, pero eu, desde logo, podo decir que algún picouse en algún momento, molestouse con algunha caricatura, pero o certo é que os políticos querían sair en caricatura, porque eles sabían que unha foto pasaba desapercibida, en cambio unha caricatura era moito máis comentada e, polo tanto, o caldo de cultivo da súa popularidade era moito máis rico. Non? Pero fíxate, o que iba a contar dos coruñeses. Nese primeiro ano, eu fixen o pregón das festas do Rosario, que son os da cidade bella da Coruña. Chamáronme como pregoeiro das festas nese primeiro ano, cando levaba meses vivindo ali. Chamáronme como pregoeiro do Entroido, no mesmo ano. Deron o premio Fernández Latorre de periodismo, que ata o ano pasado fun o único membro da redacción da Voz de Galicia que tivo ese premio. Todos os demais eran xente que non tiña relación coa Voz de Galicia. E o que o colmo é que se concedía un premio que non sei se existe ou non agora, que se chamaba Coruñés del Año. Pois o premio Coruñés del Año houbo dous finalistas. Un foi Amigos de la Ópera, que leva funcionando 30 anos ou 40, e eu que levaba uns meses na Coruña. Pois fomos finalistas, deron yo naturalmente Amigos de la Ópera, faltaría máis. Pero como me poden poñer a min de candidato para Coruñés do ano se levo vivindo 5, 6, 7, 8 ou 9 meses en Coruña? Eso nada máis que pode suceder nunha cidade como Coruña, onde ninguén é forasteiro, claro. Está ben eso. Sí, sí. Oe, eu ia che preguntar o mesmo que lle preguntei a Pepo Suevos, Ferrolán, que dixo que ele era do centro de Ferrol, pero de Contracanido e tal, como para darse ese rollo de macarrilla e tal. Claro. Vouche preguntar a ti de que parte de Ferrol eras. De Esteiro. Eu son de Esteiro, eso está clarísimo. Tiñamos unha canción que decía: es en Esteiro donde reina la alegría, es en Esteiro donde reina el buen humor. No cambiaremos de carácter ningún día, e como ao poeta faltaba unha sílaba, decía: aunque nos dean 1 millón.
Non, non Aunque podía nos decir dean. non podía decir aunque nos den 1.000.000 porque lle faltaba unha sílaba. Entonces decía, Aunque nos aunque dean. nos dean 1.000.000, non? Pero vivín ali ata que casei e marchei para o Infer. Pero ese era o meu barrio. Claro, o de Suevos enténdese porque nos barrios, aos do centro de Ferrol, chamábamos cerillitas. Que di? Cerillitas. Sí, sí. Un Ferrol, Cerillitas. cerillitas, Mm. cerillitas, de cerilla de misto, sí. Cerillitas, non sei por qué, pero que xa sabes que en Ferrol tivemos un idioma moi peculiar. Teño o libro, teño o libro. Tes o libro, claro. Pois sabes cantas palabras orixinais de Ferrol, non? Pois eso de cerillita, claro, a cerilla, efectivamente, unha cabeza e un corpo, pois eran cerillitas. Entón, os suevos decían contra para, para non ser un cerillita, claro. Claro, el decía, no, son contra Canido e tal. Que nestes momentos, no, cando rematamos esas 3 preguntas que fixemos antes, supostamente para romper o xeo, porque aquí non facía falla xa romper xeo ningún, Non. adoito lanzar unha pregunta dun colaborador de Sonche Cousas Dun en Twitter que é un pouquiño enrevesada, pero presta atención, escoita e comezamos aí a falar diso. Lanzo xa. Recordades o inicio, é dicir, os primeiros recordos, os primeiros cheiros, as primeiras imaxes. Se vos concentrades, pechades os ollos, sodes quen de ir a ese sitio onde pasabades os mellores intres das vosas vidas. Onde era? A que eu lía? Que se escoitaba? Onde eran Sí. esos primeiros recordos, Ciro? Bueno, mira, o primeiro recordo que eu teño da miña infancia, bueno, os primeiros, hai que pluralizar porque son varios, non? Un é, desde logo, estar na cola do pan, coa cartilla do racionamento para ir buscar o pan a panadería de Pampiana na rúa de Carlos III. Ese é unha imaxe que teño moi gravada. Outra é que eu era un neno que cada 2 por 3 se enfermaba de amidalitis. Subíame moito a febre e tiña que estar na cama. Entonces, eu teño, cando me din recordos da miña infancia, eu recordo gran parte da miña infancia en cor amarela. Sempre se di que a infancia é de cor rosa. Sí, pero eu non a recordo así. Recordo de cor amarela porque estaba nunha habitación máis ben a escuras e estaba colgado do teito aquela cousa horrorosa do matamoscas, sabes, aquelo que se quedaban pegadas as moscas e tiñan unha agonía na cinta, aquela que pegañenta, e viñan as pobres moscas, quedaban ali pegadas e tiñan unha agonía lentísima, estaban ali zumbando. A mí horrorizábame aquelo, non? E logo teño outra imaxe que é moito máis importante, e é que alá no ano 50, cando eu tiña 7 anos, no barrio de Esteiro, íamos o día de San Pedro, 50 ou 100 familias completas que saíamos camiñando ata a zona que se chamaba Cadaval ou Entre Ríos, que era pouco despois por Narón, pola zona de Narón. Sí, no Río Cádabo. Que está, seguramente, está todo urbanizado, non queda nada, absolutamente nada, non? Pero íamos para ali, entón facíamos unha comida multitudinaria, campestre, onde estaba unha tortilla, unha empanada, coello asado, polo non, porque era moi caro, non se levaba, algunha larpeirada caseira, etcétera, etcétera. E entón, chegábamos a unha campeira grande, ali nos xuntábamos todos, e despois de xantar, meu pai botaba unha soneca arrimado contra o mar. E, cabo de unha hora, toda aquela xente empezaba a chegarse a nosa zona onde estaba meu pai, e meu pai, que fora un
excelente actor do Real Coro Toxos e Froles, podría ser un actor profesional, ele era albanel, pero tiña moito talento interpretativo. Pois entón empezaba a facer un recital moi divertido, con poemas, todos eles cómicos, e sempre remataba cun poema en castelán que escribiu o poeta Francisco Añón, un dos homenaxeados no Día das Letras Galegas, cando estivo exiliado en Madrid, entonces escribiu ali varias cousas en castelán. E un deles, unha das cousas que escribiu, é un longo poema que se titula El borracho y el eco. E conta que un borracho chamado Antón vai camiñando cunha trompa tremenda, chega perto dun mosteiro onde había un eco. Entón, prodúcese un diálogo entre o borracho e o eco. Claro, o borracho pensa que lle está contestando a outra persoa, non? Outro home. Entón, meu pai empezaba. Noche oscura e silenciosa. Tan achispado iba Antón que cayó de un tropezón en la senda barrancosa. Echa un recio juramento diciendo, ¿quién se cayó? Y en la pared del convento el eco resonó. E aí, as 300 persoas ou 400 que estaban alrededor de meu pai decían, yo, e seguía meu pai. Mientes, fui yo el que me caí, y si el casco me rompí tendré que gastar pelucas. E todos, Lucas, e meu pai, no soy Lucas, voto abríos, que nos vamos a ver los dos presto, señor Farfantón. Antón, ¿me conoces, Tulante? Pues aguárdate un instante que conocerás mi navaja. Todos, baja. Claro, eso era longuísimo, era moi longo. Entonces eu, que era un neno timidísimo, con 7 anos, ia marchando, e villan os outros nenos e dicíanme, ese señor es tu abuelo, porque tiña idade para ser meu avó, e decía, no, a mí non me é nada. Eu negaba a meu pai, máis veces que Pedro negou ao Nazareno, porque me daba vergonza ver a meu pai ali facendo aquelo, sendo centro de atención de todos, e despois quedábame mala conciencia. E cando viñamos para casa, e meu pai collíame dunha man, na outra levaba un garrafón baleiro e empezaba a cantar, que cantaba moi ben, e todos ian cantando as cancións que ele empezaba, e eu iba roído de culpabilidade, non? Aí, volveuse a cortar. Volvías entendo que era roído da culpabilidade, pero unha pregunta que che lanzo, a ver se me estás escoitando e así enlazamos, que pensaría teu pai se chegase a ver, se é que non a veu, o Corre Carmela que chove? Aí temos un problema de conexión. A ver se o solucionamos. Temos un problema de conexión. Bueno, mentras tanto, voulle dando as grazas a Xibar, que se suscribeu. Volvemos. Non sei ata onde me escoitache, porque se quedou trincado isto. Sí. Non sei onde me escoitaches ti, porque eu estaba dicindo que Claro, estabas explicando. Que cando volvía para casa con meu pai iba roído polos remorsos por negalo, non? Sobre todo porque ele empezaba a cantar, era como un director de unha polifónica, todos seguían as cancións que ele empezaba, pero en fin, o que quería decir é que o pobre de meu pai non puido deixarme un capital, un patrimonio importante, pero deixou o sentido do humor que me serviu de moito na vida, claro. Claro, e a pregunta que che facía eu era, que pensaría teu pai se chegase a coñecer esa vis cómica, no? Que el precisamente fomentou nese tan recordado por min, polo menos, Corre Carmela que chove, no? Si chegara a ver iso, no? Bueno, eso non chegou a velo, pero chegou a escoitar outros programas de radio que eu fixen na COPE de Ferrol, nos que sempre había humor, non? Eu nunca fui capaz de escribir
completamente en serio, moito porque me aburro, necesito abrir unha xanela para respirar e iso damo o humor. Entón, meu pai viume na prensa e viume en programas de radio que facía na COPE, pero é certo que, claro, un programa como Corre Carmela que chove, nin siquiera eu pensaba que podería facelo. Mira, a min ás veces quedanme dúas dúbidas. Non ás veces. Agora xa non teño dúbida ninguna porque xa non penso neso, pero houve un tempo en que sí que tiña dúbidas. A min gustábame a radio porque é o medio de comunicación máis gratificante. Ti saes en televisión e estás perdido, porque empezan dicindo, oh, que simpático este tío, que gracioso, que tal, que igual, ao cabo de un ano xa non hai que te ature, porque a televisión queima as persoas, non? De que vai este, non? De que vai este? Que vai este. Na prensa, pois eres un descoñecido, eres un nome, nada máis. Agora poñen a foto, pequeniña, pero eres un descoñecido. Pero a radio, ti entras nunha casa facendo un programa de radio, entras e divirtes a xente, falas coa xente da casa e marchas antes de facerte pesado e pasas a formar parte da familia. E eu iso, a verdade, é que o facía ben, porque tiña un programa de radio, isto xa en Coruña, claro, en Radio Voz, nos tempos en que todos éramos ricos, e todos os bancos eran máis ricos que ninguén, pois o Banco de Bilbao, por exemplo, invitaba unha vez a semana a unha asociación de amas de casa a visitar a Coruña, visitaban o banco e despois ían xantar e pola tarde viñan facer unha visita á Voz de Galicia. E aquelas señoras que me escoitaban na radio e escoitaban unha voz moi bonita que eu tiña, daquela tiña unha voz moi bonita, de cachondeo algún amigo decíame que ti esa Voz de Galicia. Pois, claro, imaginaban que eu sería pois como un galán de cine, non? E eu sempre lle decía a Bieito Rubido, que era o director, pero non as traias, pero Bieito sempre me traía ao gran xanela que tiñamos ali e tal, non? E o éxito que tiña ese programa a min facíame pensar se en vez de estar eu só, completamente só aquí, estivera nunha emisora, pois mira, como Radio Nacional ou como Radio Galega, poñamos simplemente como Radio Galega, con dous ou tres guionistas que me axudasen, con alguén que me axudase a facer, a chamar a xente, a chamar os invitados. En fin, formar parte dun equipo. A min gustaríame, soa a pedantería, pero teño que dicilo que esa foi unha mágoa que me quedou por non poder comprobalo. Gustaríame competir en audiencia en Galicia con dous titáns da radio, como son Luís del Olmo e como Iñaki Gabilondo. Eu que os admirei moitísimo, sempre pensei que me gustaría facer a mesma hora que eles un programa en galego, en Galicia, e cun equipo que me axudase. E logo me pasou mesmo co de Corre Carmela que chove, porque ti verás que todos os programas que saen e que teñen éxito en televisión, pois todos teñen un equipo de guionistas. Cando Buenafuente sae a facer esas fantásticas presentacións que fai el dos seus programas, cada 2 por 3 está falando do equipo de guionistas que fixeron ou Wyoming, calquera, non? Eu nunca tive a ninguén que me axudase absolutamente en nada. Eu escribía os guións a man, primeiro a man, porque tamén é verdade que non me costaba moito traballo, debo dicilo, porque eu poñíame a escribir e poñía Fraga, e no momento que poñía Fraga aparecía no meu oído a voz de Fraga falando, e o único que tiña que copiar era o que me estaba dicindo Fraga ao oído. De verdade que isto parece unha fantasía, pero é certo. Tiña tan metido no meu cerebro a maneira de falar de Fraga, ou de Paco Vázquez, ou de quen fora, calquera dos protagonistas de Arsenio, de calquera,
que tampouco me costaba demasiado traballo. O que pasa que eu non tiña tempo a corrixir nada. Non podía corrixir Claro. nada, porque facía o guión e tal e como saía, ia para a radio. Tamén é verdade que eles tampouco leían hasta o momento que se poñían diante do micrófono. Que mangantes, que mangantes. Si habían Sobre de todo ler un pouco Xacobo. antes. Sobre todo Xacobo. Xacobo, o que facía de Fraga, era imposible. Eu pasáballe o guión, non miraba, nin o miraba. En fin. Pero, Mira en fin, unha cousa, falabas antes do humor e lin pola túa web, no, que calificas, o sea, calificas o humor como unha necesidade vital. Entón, que che aporta o humor para calificalo como unha necesidade vital? Que nos aporta? Que nos aportaría a todos o humor? Porque eu penso que hai que tirar máis do humor. home, sí, mira, o humor realmente é unha forma de sabedoría, non? Non che vou dicir que é unha filosofía, pero algo de filosofía ten, non? A vida plantéxanos un enorme problema que se acaba a vida e que a vida acaba coa morte, non? Entón, o medo á morte, por exemplo. O medo á morte. Eu acabo de publicar agora un libro, realmente non o publiquei eu, é que Portas Ártabras, que é unha sociedade que preside Felipe Senén, o que foi director do Museo Arqueolóxico da Coruña, ten unha sociedade na Cidade Vella, e Portas Ártabras concede de vez en cando un premio que se chama a Pedra do Destino. O premio consiste en que lle dan un diploma ao premiado e publicanlle un libro. Está moi ben. Eso de que che editen un libro está moi ben. E a min editáronme un libro e eu tituleino A puta morte, que leva un subtítulo de Queridos ausentes, porque está dedicado a moitos dos meus amigos que desgraciadamente xa non están comigo, non? Pero, inda que eu titulei o libro A puta morte, non quero dicir que eu teña nada en contra da morte, porque a morte é unha necesidade, non? Pero puxen a puta morte porque, a ver, hai dúas palabras que a mí me molestan moito en galego. Bueno, unha é galego e castelán, non? Puta molesta, me parece unha palabra moi desagradable. Eu nunca lle chamaría puta a ninguna muller, baixo ningún concepto. Parece moi desagradable. A outrecona, parece horrorosa, por eso non entendo que as feministas, algunhas feministas, fagan uso desa palabra para vindicar os seus dereitos, que eu apoio, pero non con esa palabra deste logo. Entón, que ocorre? Que neste momento é imposible poñer unha película na televisión donde non os protagonistas non falen del puto coche, de la puta moto, del puto farol, del puto, está todo o día, non? E entón eu dixen, pois nada, hombre, na terra dos tolos tolear como todos e na terra dos coxos coxear como todos a puta morte. E puxenlle a puta morte, logo explico na introducción que eu non teño nada nin contra as prostitutas nin contra a morte, non? Pero que non lle teño a morte medo. Eu non lle teño medo. E creo que quen ten un sentido do humor verdadeiramente sólido, que forma parte da súa personalidade, acepta a morte con naturalidade. Eu decía na presentación do libro que falo de vez en cando coa morte, e é certo, porque eu estou, primeiro polos anos que teño, logo porque desde o ano 2006, en que me prexubilei porque estaba malo, eu prexubileime no 2006 porque quería deixar escritos 2 libros, un que se titula Castelao na arte europea e outro que se titula Cervantes e o Quixote, a invención do humorismo. E sabía que pensaba que se non me prexubilaba daquela non me iba a dar tempo a escribilos. E quería facer unha exposición de homenaxe a Picasso. E quería facer unha exposición de homenaxe a Valle Inclán. E quería facer unha exposición de homenaxe a Ai, volveusenos cortar, me cachi na mar.
Estamos tendo problemiñas coa conexión de Siro, pero estáme resultando moi interesante a conversa. Vou lanzar en canto volva remate de falar o que estaba falando, vou lanzar a pregunta do DeLorean, xa vos lo digo. Entón, a ver se temos sorte e recuperamos pronto a conexión aquí con Siro. Non sei por que está fallando tanto isto hoxe. Agora, Estamos xa, agora. estamos de volta. Non sei por que está Bueno, fallando tanto hoxe, a verdade. Bueno, sería un estabas sería polas exposicións. polas Polas exposicións. Sí, bueno, exposicións, sí, sí. eu quería facer as exposicións e pensaba que De non Valle tería Inclán. vida, que sí, que non tería vida por diante se non me prexubilaba. Para sorpresa miña, pois aquí estou, con 80 Fixeche anos. todo iso, Fixe no? todo Fixeche iso e todo ainda iso estou aquí. e agora que? Ainda estou aquí. Pois agora teño outros proxectos que quero facelo e que estou tratando de espabilar para deixalos feitos, non? Pero esta experiencia miña con respecto á morte non é só con respecto á morte co que nos vale o humor, non? Ti pensa, por exemplo, Cando levas un golpe. cando levas un golpe físico Porque eu son ou un o golpe... típico que cando levo un golpe de primeiras rompo a rir, en plan, ai, Sí, sí, que sí. burros Pero son, tal. Sí. fíxate o refraneiro galego que está cheo de sabencias de como enfrontarse á adversidade, non? Eso, mexan por nós e hai que dicir que chove. No Hai momento que en que dicir que chove, está moi bon. convirtes unha realidade hostil, en risible, xa lle quitaches a mitade da trascendencia, non? Mentres o pau vai e ven, descansa o lombo. Fíxate, eso é tremendo, non? É unha forma de consolarse, non? De ver a botella sempre medio chea. Bueno, pois, eu creo que o humor vale para eso, non? Tamén é verdade que o humor deberíamos de utilizalo, ben utilizado, e non para facer estupideces, porque estou convencido de que todos estes energúmenos que van aos campos de fútbol a actuar como auténticos racistas, aparte de ser racistas, eles creen que están facendo risa, que están facendo humor. Claro, que eso é a depravación do humor, non? Ir a aldraxar a un rapaz por ser negro, bueno, apaga e vámonos. Pero eles están convencidos. Ou, por exemplo, esas cousas que se fan ás veces en plan provocador de molestar co humor a unha persoa porque poñamos por caso, eu non son crente, non teño fe religiosa, non a tive nunca, pero teño moitísimos amigos, incluso cregos, e outras persoas que non son cregos, pero que son religiosas. Eu, desde logo, por nada do mundo direi nunca nada que poida ofender as súas crenzas, non? Bueno, pois esas cousas que se fan de poñer a Virxe do Rocío dicindo que leva 200 anos sin botar un polvo, que non o entendo. A mí non me fai gracia ninguna, para empezar non me fai gracia ninguna. Pero bueno, hai xente para todo, porque cando vi ese programa na televisión catalana, cando tuve a curiosidade de ir velo para escribir un artigo, pois no auditorio había xente que escachaba de risa. Pois que lle vamos facer? Ten que haber xente para todo. Mira unha cousa, por aí non vai o meu humor, claro. No, xa. Cando rondamos así a hora, porque estamos rondando a hora, xa levamos unha hora aquí a falar, adoita pasar o Doc Brown, voulle dar as luces, porque penso que aínda ten pila, ves, aínda ten pila. Chega Doc Brown no seu DeLorean e dalle as chaves ao convidado das conversas. Entón, onde, cando e con quen falarías se chega Doc Brown e che di, Siro, toma o DeLorean, vai onde queiras, a cando queiras e a falar con quen queiras. A quen ou a quenes iría ver Siro? Bueno, neste momento... Sí, neste momento teño que falar con persoas que están vivas, pois efectivamente hai persoas as que me interesaría
incluso entrevistar, facerlles preguntas sobre a súa vida e sobre a súa obra. Hai xente admirable. Pero miro que son as cousas. Estásme plantexando esa pregunta e eu iría máis ben ao pasado, Hai Claro, moitas claro, cousas... no, eu digoche o pasado, digoche de ir ao Sí, sí, pasado, sí, podes sí, sí. viaxar no tempo. Bueno, eu teño que decir que me encantaría poder falar outra vez con Ramón Piñeiro. Ramón Piñeiro foi a persoa máis importante na miña vida. Creo que Ramón Piñeiro foi a personalidade máis importante que deu Galicia na segunda parte do século XX. Eu, desde logo, non sei o que daría anos de vida por poder volver a encontrarme con él e ter unha longuísima conversa, non? Creo que Ramón Piñeiro tivo mala sorte cos amigos. Creo que lle fallaron demasiados amigos, non? Quédanlle amigos como, por exemplo, Xesús Alonso Montero, que non perde oportunidade de dicir que Piñeiro é a persoa máis ética, máis valente, máis xenerosa, máis tal, desde Viriato. El pode dicir tranquilamente desde Viriato, non? Pero houve outros que se nutriron na mesa camilla que se fixeron, que se nutriron e que aprenderon e que se foron devotos de Piñeiro en determinada época e que logo, non digo que o traicionaran, pero que lles faltou valor para defendelo cando había que defendelo. Ao final quedei meu solo defendendo cando había que defendelo, fíxeno e, bueno, encántame telo feito, non? Se alguén ten curiosidade, pode entrar en internet e buscar este texto que escribín en homenaxe a él cando se lle dedicou o Día das Letras Galegas, e titúlase Humor e límites do humor en Ramón Piñeiro. Despois falaría con Castelao tamén, pero primeiro con Piñeiro. Vale, como E é con unha máquina do Rosalía. tempo, poderías ir e vir. E con Rosalía tamén. Con Rosalía tamén quixera falar, sí. Pero por ese orden, non? Piñeiro, Castelao, Rosalía. Nese orde, por se acaso se acaba o condensador de fluzo, non? Claro, nese orden, sí. Oe, chocoume moito lendo cousas na túa web, na túa completísima web, debo dicir. Eso cousa da miña filla, que non sei facer nada. Pois dalle os parabéns á túa filla porque ten aí todo retratado perfectamente, pero claro, para documentar é exceso de documentación. A mí xa chegou un momento que me agobiou, dixen, jova, non vou dar abarcado en hora e media que vou ter, non dou abarcado toda a vida deste home nin de coña. Pero chocoume moito que constas como director do Imos Aló. E pum, recordo, lembranza desbloqueada de ver o Imos Aló na tele cando eu era pequeno, porque claro, ti duplícasme a idade, eu teño, bueno, duplícasme, aínda non, pero eu teño 45, ti tes 80, sí, entón, casi. Claro, cadraba na miña mocidade, non? O Imos Aló. Entón, como chegache, é dicir, como foi o proceso, non? De comezar de caricaturista, humorista gráfico, xornalista, foi, penso que despois, escritor e locutor de radio, guionista de radio, e como chegas a director dun programa para ensinar galego? Bueno, son o director e o autor do guión, do curso. O curso escribino tamén eu. Mira, eu sempre digo que hai algunhas cousas das que me sinto satisfeito. Unha é que din o primeiro curso de galego en prensa, que fixen un dos primeiros cursos de galego en radio e fixen o único que se fixo en televisión, porque Imos Aló tivo unha primeira parte e unha segunda parte. O curioso de Imos Aló é que naquel momento, nas tres comunidades, Cataluña, Euskadi e Galicia, sentimos a necesidade de facer un curso de idioma na tele, non? Que pasa? Que Cataluña tiña 200 millóns de pesetas para facer o curso.
Euskadi tiña 180 millóns de pesetas para facer o curso. Eu E tiña agora ven 22 millóns de pesetas para facer o curso. Entón, eu dixen, bueno, se competimos cunha fórmula semellante, vamos quedar en ridículo. E foi como se me ocorreu deseñar unhos bonecos que eran quen impartían o curso. Eran unhas marionetas que impartían o curso. E despois había uns actores de carne e oso que andaban comentando cousas e desas conversas que tiñan a familia, era unha familia, pois as marionetas extraían os exemplos para aprendermos galego. Bueno, sucedeu algo moi curioso e é que na segunda de televisión española pasaban a primeiras horas da mañán os 3 cursos. E o que tiña máis audiencia era o noso, que era, sen a máis mínima dúbida, peor, moi inferior aos outros, pero a gracia de que fosen os bonecos atraía máis xente, non? Por curiosidade. E esa é unha das cousas das que eu me sinto satisfeita. A outra é facer a Praza do Humor da Coruña, porque é o único recinto urbano que hai no mundo desas características, onde se homenaxea aos grandes humoristas gráficos, literarios, do espectáculo, etc., etc. Eso non existe en ningún lado. E a terceira cousa que me parece importante é que nunca ninguén explicou por que Cervantes tivo que inventar unha nova forma de humor que non existía para escribir o Quixote e poder publicalo e non ter problemas, non? E iso non está explicado. Ti entras agora na bibliografía amplísima de Cervantes e podes encontrar as cousas máis peregrinas, que se era homosexual, que se era borracho, que se non sei que se non sei cantos, que se é o primeiro novelista, que se non é o primeiro novelista, pero que sementou o camiño para que nacera a novela, o que queiras, feminista, non feminista, o que queiras. Pero non hai ningún tratado que explique, como explico eu en Cervantes o Quixote e Invención do Humorismo, porque este señor se viu necesitado de inventar unha forma de humor que non existía ata ese momento, unha nova forma de humor que ademais foi ignorada en España durante 200 anos, non só en España, en Europa, durante 200 anos, ata que os románticos británicos e alemáns se decataron de que o Quixote era un libro especial e que había unha nova forma de humor, e entonces en España caeron da burra, porque hai que dicir que os académicos, ou moitos académicos, pensaban que era mellor o Quixote de Avellaneda que a segunda parte do Quixote, que é algo inconcebible, porque o Quixote bo de verdade é a segunda parte. Pero estes señores académicos pensaban que era mellor o de Avellaneda, un disparate tremendo, pero eran académicos. Valle Inclán non, a Valle Inclán non o quixeron como académico. Oi, Pero porque Valle Inclán non preferiría o de Avellaneda. porque sí que é certo que no Quixote apreciase un aquel de retranca, non? É moi retranqueiro o libro. Bueno, vamos a ver. De Cervantes, indudablemente, levaba sangue galego por pai e por nai. Cervantes e Saavedra son dous apelidos galegos que, ademais, o de Saavedra, en concreto, está perfectamente estudado ata os seus devanceiros. É probable que o xente do humor galego que lle chegase a él. Pero o importante, bueno, non o podo explicar como quixera, non? Pero o importante de Cervantes, a gran aportación de Cervantes, é que el crea un personaxe inexistente na literatura universal, que un tolo que se cree cabaleiro andante, que ataca os muiños de vento pensando que son xigantes, que ataca un rabaño de ovellas pensando que é un exército. Entonces, ese tolo fainos rir, porque fai tonterías, e fainos rir. O que pasa que Don Quixote é tolo
cando fala da cabaleiría andante, porque cando fala de outra cousa é perfectamente cordo, é a persoa máis boa, máis asisada, máis intelixente e máis culta. Entonces, ante esa doble personalidade de Don Quixote, non podemos rir. Créanos mala conciencia da risa. Como vamos rir dun señor que a veces é tolo e fai tolerías, pero despois é o máis asisado, o máis intelixente, o máis culto e o máis bo de todos. E entón aí nace ese personaxe que, por unha parte, nos move a risa, pero non nos deixa rir como quixéramos. Entonces, nace o sorriso e nace a emoción. Por iso, as aventuras de Don Quixote, sobre todo na segunda parte da obra, se dirixen a nosa inteligencia, se dirixense tamén a nosa alma, ao noso corazón, a nosa sensibilidade. Non? Entón, fainos rir e emocionar ao mesmo tempo. Pois iso é o que fai Castelao cando escribe cousas, cando escribe retrincos. Iso é o que fai Woody Allen cando crea un Quixote, que é el mesmo, o propio Woody Allen, que é un Quixote que anda perdido por ali coas súas... Ou tantos Chekhov con algúns dos seus contos, é dicir, Chaplin crea un novo Quixote, que non é tolo, pero é un ser indefenso, Buster Keaton. É dicir, despois de Cervantes, moito tempo despois de Cervantes, 300 anos e 400 anos despois de Cervantes, van aparecendo réplicas de Don Quixote e fan esa forma de humor, que é o humorismo, que nos fai sorrir e emocionar ao tempo. Jolín, non sei se nota, pero eu escoiteiche que o Quixote fora o libro coa que aprenderas a ler. Porque non había outro na miña casa. Porque cando primeiro, vamos a ver, meu pai foi ao cárcere no ano 37 e botou 4 anos. Primeiro estivo no Castelo de San Felipe de Ferrol e despois trouxeron a Coruña e estivo aquí no cárcere da Coruña. Por iso a mí me doe moito o abandono do cárcere da Coruña, que terían que convertelo en algo verdadeiramente importante, e eu creo que se vai caer a cachos. Entonces, cando meu pai saiu, pois viña enfermo, e meu irmán marchou, que me levaba 21 anos a min, meu irmán, e miña irmá 17, de maneira que eu nací como consecuencia da guerra. Meu pai saiu do cárcere, meu enfermo do peito de tuberculose, bueno, cando curou nacín eu. Entón non había libros na casa porque non había nada, pero meu irmán, que tiña 21 anos máis que a min, marchou para Madrid e co primeiro salario que cobrou mercou unha edición preciosa do Quixote e puxo unha dedicatoria. Poñía aos meus queridos pais o mellor libro de España, Pepe Talcott. E dese libro eu aprendín a ler, porque era o que había. Aprendín coa miña irmá e coa miña nai, pero sobre todo coa miña irmá. Houve un momento en que de pequeno eu sabía cachos do Quixote. La del alba sería cuando Don Quijote salió de la villa. Destas frases así, curtas, sabía moitísimas, non? Sí, pero bueno, non é ningún mérito, que era o que había. Oe, esta conversa chega a fin porque esta semana pasada, coido que foi a semana pasada, non? Fuche ao Concello de San Sadurniño a inaugurar unha exposición. Que hai desa exposición? Que vai ver quen vai ao Concello de Sansa a ver a exposición de Ciro López? Pois é unha exposición de, creo que son 25 personaxes aos que se lles dedicou o Día das Letras Galegas, non? En realidade son 61, pero non podíamos poñer a 61 a caricaturas de todos eses personaxes, entón escollimos 25 que a mí me parece que son moi representativas. Non é que sexan mellores que os outros, pero, bueno, son moi representativas. Sempre que tes que escoller, pois, outros quedan fora. Pero, bueno, aí están Rosalía, Castelao, Vicente Risco, Tero Pedrallo, Neira Vilas, Ramón Piñeiro, Carballo Calero, é dicir, entonces é un traballo que eu fixen
con moito amor durante moitísimo tempo para dar a coñecer o que era o Día das Letras Galegas e o homenaxeado do Día das Letras Galegas. E este ano prodúcese un feito moi significativo, e é que o Día das Letras Galegas está dedicado a Francisco Fernández del Riego, que foi quen no ano 1963 convenceu aos académicos todos de que había que crear un Día das Letras Galegas e dedicalo a Rosalía. E Só tardaron 60 anos en darse conta. entonces, nas escaleiras que suben á exposición, están ali xuntiños Paco del Riego e Rosalía dándolle a benvida aos visitantes. Eu creo que paga a pena vela, Sí, a verdade, eu aínda non puiden, porque eu traballo aquí en Madrid, entón marcharei esta fin de semana para lo e pasarei a vela, pois de paso que vou palo, pois o venres seguramente pase a vela e agardo desfrutala, porque sí que é certo que a min gústame moito o tema caricatura, o tema viñeta, o tema cadriños, no? Como ese libro que tiña desde debuxos en cadriños e tal, a min gústame moito o que seña banda deseñada, no? Todo o que é banda deseñada, cómic, tal, sempre me gustou na escola, por exemplo, eu era o típico que facía pseudo caricaturas, nin sequera eran caricaturas, era unha persoaxe do meu cómic que normalmente era un profesor facendo de malo, de vilán, e dous membros insignes ou non tan insignes da aula, pois eran os superheróis que loitaban contra ese vilán, no? E íbamos colgando pois esas viñetas polo corcho do fondo da clase e non se sabía nunca quen era o que as dibuixaba e tal, pero sí. Entón, debo salientar que iso, traballache en mogollón de xornais antes da Voz de Galicia. Fíxome moita gracia porque traballache en Ferrol Diario antes de que desaparecera e despois volveu a aparecer Ferrol Diario. Sí. Diario de Ferrol. Despois chamose Diario de Ferrol. Claro, cambiaron de orde. Sí, pero en Diario de Ferrol xa non traballei porque xa estaba na Voz de Galicia, pero en Ferrol Diario sí, home. Traballei durante ano e medio. Despois pasei para o Ideal Gallego. Mira, nese libro de A puta morte, queridos ausentes, fago unha semblanza de Rafael González, que foi o meu director no Ideal Gallego nos anos en que estábamos traballando a prol da autonomía galega, que non queríamos un estatuto de segunda. Hai que dicir que daquela este Rafael González, que era andaluz, pero absolutamente galeguista, na redacción do Ideal Gallego creou un equipo que iba na avangarda do movemento autonomista. Os outros xornais tiñan que ir detrás dele. Este home tivo un éxito moi grande como director do Ideal Gallego porque conseguiu 3.000 novos suscriptores de xente nova que agradecía o seu traballo por Galicia, pero perdeu outros 3.000 dos antigos suscriptores que entonces levárono para Madrid e penso que ninguén se acorda del, pero eu quixen recordalo aquí neste libro porque foi un gran periodista e porque fixo moitísimo por Galicia. E teño tamén outra semblanza de Juan Ramón Díaz, que foi o director que me levou a mí para La Voz de Galicia, e que co que cheguei a ter unha gran amizade e a quen cheguei a coñecer moi ben. E dese libro eu creo que falo de o Juan Ramón Díaz máis humano e máis descoñecido. E iso trato de facelo cando falo de Cunqueiro, cando falo de Neira Vilas, cando falo de Antonio Tenreiro, pintor, de todas as persoas de Basilio Losada, de todos os que van aparecendo, hasta de Rosalía Mera, aparece Rosalía Mera, en fin, de todas as persoas estas coas que eu mantiven unha amizade que sigo persoas que sigo recordando con moitísimo cariño, pois quixen dar testemunha do meu afecto neste libro
E aí están. Gustaríame que fose un libro lido, porque penso que é un retrato fiel destas persoas, non? Dos exemplares humanos que estas persoas foron. Entón, a puta morte, queridos ausentes, non? É o Sí, título. sí, sí, Pois sí. xa sabedes o que tedes que ler este verán. Outra pregunta máis, porque tiña aquí anotada unha pregunta que dixen eu, é que este home traballando, facendo viñetas, debuxando, tal, houbo algún momento no que escacharas coa risa de dicir non podo parar e chegaras ao punto case desto de mexo, non podo, destas veces que empeza un a rirse e non dá collido aire para seguir ríndose? Coas miñas cousas. No, Ou coas mira, túas ou coas doutros, é dicir, bueno, cunha sí, salida ocurrente de sí, alguén, é dicir, sí. Eu son de risa fácil, pero selectiva, non? E teño rido moito, sobre todo no espectáculo. Mira, cando nós íamos con Corre Carmela que chove a facer programas en directo, hai unha anécdota que di o éxito de Corre Carmela ante o público. Estábamos no Teatro Jofre de Ferrol e levábamos xa moito tempo actuando e tal, e de pronto López de Alba, que era o meu auxiliar na condución do programa, di el, me falte Dios, pero levamos 3 horas menos cuarto. Levábamos 3 horas menos cuarto no escenario. Xacobo xa non tiñamos guión, acabáramos o guión, Xacobo estaba improvisando, dicindo ali, mira, o espectáculo de ver desde o escenario, o teatro completamente cheo de xente, houbera que abrir incluso o galiñeiro, porque non cabía xente, e ver que a xente non podía parar de rir, eso que distí, movéndose de babor a estribor na butaca, porque non podían parar de rir, era igual xa, era como un ataque de risa. Bueno, pois eso, non sei se ata ese punto, pero tamén o vivín eu. Por exemplo, mira, acórdome, cando Moncho Borrajo estaba en plena forma, cando Moncho Borrajo fixo unha vez un número de visita nunha casa a que asiste por primeira vez, e de pronto ten unha necesidade urxente de ir ao cuarto de baño. Ten moito interés en quedar ben nesa casa, non? Entón está o home preocupadísimo por si fai ruidos desagradables e tal, pero el toda esa actuación facía en crequenas, non? Como se estivera anicando. E de pronto dase conta que non hai papel higiénico. Como? Pero que pasa? Entón, ver a Moncho Borrajo coa vis cómica que el ten, buscando por todas partes, cos ollos desorbitados, buscando, ata que por fin se dá conta de que está debaixo de un carapuchete feito a ganchillo, que efectivamente naqueles anos, nas casas finas, pois ocultaban o papel higiénico debaixo dun carapuchete destes. Bueno, eso foi algo que non puiden esquecer nunca de tanto como rín, non? Bueno, máis, teño rido moito, sobre todo tamén, cos propios actores de Corre Carmela que chove cando saía unha improvisación. Contáronme... Sí, dime, remata. Non, digo que a veces era imposible controlalos, todos estaban bastante tolos, hai que decirlo, non? E había veces... Un saúdo dende aquí a todos. Sí, eles xa saben, pero a veces era imposible evitar a improvisación e a verdade é que tiñan moita chispa, moito enxeño e eu teño rido que me costaba falar, sí. Contáronme unha batalla, non sei se a contache na presentación da exposición de San Sadurniño ou onde foi que me contaron, é que non me lembro quen me contou, pero contaronme unha batalla que acontecera na Catedral de Santiago na Porta... Sí, na Porta Santa, sí. Está no xornal El Correo Gallego, calquera pode comprobalo. Eso é que Xacobo era un tío xenial. Digo, era porque prescindiron del como cómico. Agora na televisión non sabe nin que existe na televisión galega. Pero Xacobo era un tío xenial. Estaban facendo un programa
de peche do Ano Santo na Praza da Quintana. El é a directora da Radio Voz en Compostela. E de pronto escoítase o ruído dun helicóptero. Entonces Xacobo, como é así, improvisa, empeza a falar coa voz de Paloma Gómez Borrero, dicindo que está chegando a Santiago o Papa Xoán Pablo II, que vai aterrizar na Praza da Quintana en pouco tempo. Entonces, os peregrinos quedan quietos. E de pronto soe a voz do Papa. Gallegos de la Galicia. Claro, Xacobo, igual que cravaba a fraga, cravaba o Papa, ¿no? Entón, os peregrinos quedan quietos. E ele segue falando, non entran os peregrinos e pechan a porta santa. E o día seguinte, o Correo Gallego publica unha nota dicindo criticando a falta de sensibilidade dos coengos, que deixaran fora a 100 peregrinos. Pero que os deixou foi Xacobo facendo o Papa. É que tivo que ser moi mortal iso. Tivo que ser moi bon. Xa por último, porque eu penso que para finalizar esta pregunta teño xa que facer, e é que humor que humor nos caracteriza máis como galegos? Que humor dirías que é o que máis nos define? Ti que estudiache o humor. A ver, agora acaba de sair un libro de un amigo meu que se chama Félix Caballero, que se titula Retranca. E el trata de explicar aí que é a retranca e explicar que o humor galego non é a retranca, porque agora xa se identifica la retranca gallega, sí, a retranca galega sí, pero a retranca en sí mesma non é unha forma de humor, é unha trécola la que nos valemos os galegos para sair dunha situación conflictiva sin comprometernos. Entonces, hai unha frase que é popular, anónima, que di, por un lado ti xa ves e polo outro, que queres que che diga? Claro, se a ti che fan unha pregunta, que opinas ti de tal fulanito? E é unha pregunta comprometida que non queres responder, pois, por un lado ti xa ves e por outro, que queres que che diga? Bueno, pois esa resposta é unha resposta retranqueira, é súa pura retranca, que forma parte do humor galego como unha ferramenta moi válida, non? Entón, aquela señora nunha viñeta de Castelao, aquela señora a quen lle van pedir para as festas, di, como vostedes xa viñeron outros e tampouco levaron nada que non se lles pode dar a todos. Claro, é unha resposta de retranca fantástica, non? Ou aquela outra viñeta de Castelao que está arrimado ao mostrador e o taberneiro dille, que tal o meu viño? E o viño tiña que ser unha purrela, porque o outro di, por onde vai molla? Como refresca. Claro. Bueno, pois eso que é unha peculiaridade do humor galego, eu creo que é o que verdadeiramente dá personalidade propia ao noso humor, non? O sea, sobre todo no mundo rural, a xente utiliza a retranca cunha facilidade tremenda. Bueno, cada vez menos, cada vez menos, que cada vez perdemos máis falantes e máis riqueza. Cada vez perdemos máis falantes galegos tamén. E cada vez perdemos máis coñecemento de Galicia, non? Eu quedo aterrado cada vez que me chaman para falar cos nenos, para falarlles aos nenos dos institutos, e doume conta que non saben nin que é Castelao. É unha cousa que digo, pero que profesorado, quen se encarga da formación destes rapaces? A verdade é que me cae a alma ao chan cando me dou conta de tanto como se traballou hai 30, 40 anos para galegizar Galicia, e que hoxe está nun proceso de desgalización. É a percepción que eu teño, allá este equivocado, pero eu creo que estamos nun proceso de desgaleguización enorme, e pasa igual coa Igrexa. Eu
chego a colexiata da cidade bella da Coruña, non podo menos que evocar a Manuel Espiña, que está no libro A puta morte, que foi capaz de convivir co padre Taboada, un home moi conservador, e Manuel Espiña, progresista e galeguista, e facían misas en galego na colexiata. Oxe, están ali uns cregos que ti lles falas de misa en galego e pero que me está dicindo este tío? De que me fala? De que me está hablando usted? De que me está hablando usted? Pero que iso que... Este é un proceso terrible e eu creo que non estuve equivocado, pero ya estive equivocado. Encantaría estar equivocado. Oxalá que sí. Por que crees, xa para finalizar, xa te deixo libre desta hora e 20 que levamos xa. Por que crees que se critica tanto por parte da galegofonía, da xente galegofalante e todo isto, ese humor costumista que moitas veces se ve nalgunha televisión ou nalgúns vídeos, no, do internet, ese humor fácil de ridiculizar o galego rural, no? Ese, non Eu sei, non creo que esa sea a pretensión do cómico ou do dibuixante ou do autor, non creo que teña esa pretensión. Eu creo que é o máis fácil. É dicir, Castelao fixo cousas con paisanos, e a imitación de Castelao fixo Cebreiro, fixo Maside, fixeron todos os humoristas gráficos da súa época, non? Entón, por que o critican tanto? Porque pasada esa época chegou a guerra, e chegou o franquismo, e chegou a represión da cultura galega. E entonces, claro, aparecen, na miña infancia estaban os contos de Joselín, que os contaba moi ben en galego, con moitísima gracia, pero había xente que se sentía agraviada e que lle parecía que Joselín estaba facendo mofa do galego. Eu non podo xulgalo porque era moi pequeno, pero pasoulle a Carlos Osiestal cando facía o mesmo. E Carlos Osiestal, fíxate, tío, que son as cousas, aceptou a crítica que se lle facía, entrou de militante no bloque. Pasou, quixo facer unha cura por rápida, e despois andaba facendo estas cousas, non? Bueno, facía esas viñetas, facías como ninguén, Fernando Quesada, en Faro de Vigo. Eu teño visto bares que estaban decorados coas viñetas de Fernando Quesada. Eu sei que Quesada, lembro eu os libros que tiña que eran cadrados. Claro, tiña de todo. De unha tipa, sobre todo, utilizaba moito o da forcada, de ir á erva seca e todo, non? Ou esjallouse má estilográfica e tal. Sí, bueno, esas cousas realmente non eran ofensivas para ninguén. Eu era moi amigo de Fernando, coñecíao perfectamente, era unhas persoas máis entrañables, todos os irmãos. Unha das persoas máis entrañables que coñecín na miña vida, e el o que quería era facer rir. El non se plantexaba outra cousa. O seu humor non tiña nada que ver co de Castelao. El o que quería era facer rir. E ese humor, pois, o del nunca pareceu mal a ninguén. E creo que agora outra xente que sigue facendo ese tipo de humor tampouco molesta. Tampouco o humor ten por que ser comprometido, non? Eu creo que, por exemplo, o Carrabouxo, que fai un humor máis comprometido, máis reivindicativo, ou Xaquín Marín, ou pois está moi ben, claro, pero cada un ten que facer para aquilo para o que está dotado. Entón, se ti naciches cómico, terás que facer comicidade. Se ti naciches satírico, terás que facer sátira. E se ti naciches humorista, pois terás que facer un humor benévolo, un humor que move a sonrisa e a reflexión e a emoción, non? Cada un ten que facer o que poida, non? Non se pode pedir peras ao olmo. Dicía un amigo meu, pedirlle peras al olmo, mira que gracia. ¿Cómo va a dar el olmo peras si es una acacia? É boa. Veuseme agora á cabeza
a viñeta de Quesada, que aparecía un tipo cunha rocha enorme nas costas, no? Facía moito ese personaxe, no? A personaxe cunha especie de menir tipo Obelix, e dicía, coño, Pepe, facíate morto, e dice, no, os vellos roqueiros nunca morren. E viña Sí. cunha rocha detrás, no? Os vellos roqueiros Sí, nunca morren. tamén Chumis fixeron unha viñeta onde se vía a un pobre desgraciado, un proletario cunha pedra enorme como un menir ao lombo, e en primeiro plano o capitalista coa chistera decía, peor estoy yo que llevo la piedra en el riñón. Esa é boa. Bueno, Siro, moitísimas grazas pola pronta resposta e por ter atendido a nosa chamada ás conversas da Lobeira. Agardo pasaras un bo anaco. Sí, Esta encantado. esta Estaba hora e 25. asustado porque pensei que íbamos fracasar, que non ia saber andar nesta inteligencia informática, pero bueno, é certo que Deus protexe a inocencia. Sí, sempre. E axuda aos pobres. Sí, eu sempre digo que para non creer en Deus, comigo portase moi ben. Bueno, pois aí o tes. Non te me vayas, porque agora nos despedimos en privado, pero iso, darche as grazas por ter accedido a vir ás conversas da Lobeira, e agora fálolle a xente que nos estivo vendo ou escoitando nun futuro podcast. Moitísimas grazas a vos tamén por ter pasado por aquí. Penso que Siro tamén o sabe, o que vale o tempo da xente, e neste caso adicastes pois case 1 hora e media a escoitarnos e a ver esta conversa. Dinos por aquí, moi boa conversa, Fran máis Siro. Grazas de parte dos do Rei, dende non sei se aínda anda por terras do Adriático ou se xa está máis pa aquí en Bélxica. Estános vendo dende moitos sitios e por moitas redes, hoxe. Pero bueno, iso, darvos as grazas por estar aí, e como digo sempre, vémonos noutra e apertas, e lembrarvos que mañá temos a dietista lobeirista que nos vai falar de botar o medroja no colacao, a versión que dixemos que íbamos facer sobre o alcohol. Na pasada edición de botar o medroja no colacao falamos do café, da cafeína, e mañá imos falar do alcohol. Siro, moitas grazas, pasarei este venres a ver a exposición, sí, a ver a exposición, e mandareiche un selfie. Por WhatsApp mandareiche un selfie coa persoaxe que máis me guste. Moi ben. Pois un saúdo moi cordial para todos. Dito isto, lanzo o peche e falamos despois. Adeus. Aportar unha onda que fai venir a rocha e as nosas mans como vides e o sol medran con cortas de mares e interiores faise o conte segredo que un día un alquimista mesturou con proxecto. Así comezaron as crónicas, así as verbas fluían.